rapaces, bueno, como os prometín, aquí está o vídeo sobre Mesopotamia. Bueno, estivemos falando un pouquiño como eran as civilizacións fluviais. Lembrades que falamos que hai 4 civilizacións fluviais. Por un lado Exipto, por outro lado Mesopotamia, por outro lado China e por outro lado India. Nós neste curso só vamos a estudiar Mesopotamia e Exipto, vale? Quero que afastedes da vosa cabeza a idea dos gregos, a idea dos romanos, que ata de agora, vale, non vamos a tratar. Polo tanto, vamos retomar un pouco o que falamos outro día, porque, bueno, na clase xa sabemos todos o que pasou, polo tanto, pois, bueno, vamos a explicar un pouquiño este tema. Ben, primeiro, as características das civilizacións fluviais. Non sei se vos lembrades do que era unha civilización. Hai algúns que xa fixestes o cuestionario que vos mandei e aparecía unha pregunta que era a civilización ou que é a civilización, non? Xa sei que non vos lo expliquei, eu quería que, bueno, lle derades un pouquiño a cabeza. Así que, bueno, a resposta correcta, que moitos de vos, bueno, xa é facervos un pouco de trampa, pois sería que son grandes áreas culturais que comprenden pois unha mesma lingua, unha mesma cultura, unha mesma técnica ou, como é no caso de Mesopotamia, tamén da escritura, vale? Ben, é o que nós chamamos sinais de identidade. Isto é moi importante que entendades, sobre todo porque na idade contemporánea seguimos a usar o termo civilización e cultura, vale? De feito, cando falamos pois dos nacionalismos, e falamos do nacionalismo galego, falamos destas sinais de identidade, por exemplo, non? Entón, quero que teñades moi clara esta idea, vale? De cultura e de civilización. Ben, pasando ás civilizacións fluviais. Ben, aparece a escritura, termina, polo tanto, a prehistoria. Lembrades que a prehistoria vai, e volvome a repetir, desde a aparición dos primeiros homínidos ata que, xa o sabemos, a aparición da escritura. Onde aparece a escritura? Pois a escritura aparece en Mesopotamia. Imagino que lembrades que o ano pasado vos falaron da escritura cuneiforme, que aparece con que pobo? Cos sumerios, vale? Bueno, polo tanto, aparece fai 5.000 anos en Mesopotamia. É un feito tan trascendente na evolución da humanidade que é nese momento cando se sitúa o comezo da historia. Cabe destacar que durante a Idade dos Metais aparecen tamén as primeiras cidades. Lembrades que tamén falamos das fortificacións, das cidades fortificadas, porque pouco a pouco as cidades necesitaban defenderse, había un xefe político ou un rei, dependía do territorio, que iba collendo cada vez máis poder, non? Bueno, pois, pouco a pouco, estes reis de finais da Idade dos Metais foron aumentando o seu poder aínda máis e foron ampliando os territorios, vale? Como? Pois como podemos conquistar un territorio? Por un lado ca guerra e por outro lado con pactos, non? Vale. Tamén é importante porque isto vámoslo retomar máis adiante, vale? Así que, xa sabedes, estes conceptos son moi importantes e remarcos porque despois no exame van a aparecer. Cales eran as características das primeiras civilizacións? Pois un poder político forte, unha sociedade moi xerarquizada e a construción de grandes obras. Por que eran estas tres características? Poder político forte, porque aparece a figura do rei. O rei é o que concentra o poder. Na prehistoria, lembramos que había diferentes comunidades, as comunidades non había ningunha figura que sobresaíra, vale? Polo tanto, isto convírtese en moi importante, vale? Por outro lado, a sociedade xerarquizada. No caso de Mesopotamia, no caso de Exipto, que son os que vamos a estudiar, lembrades que tamén dixemos algo sobre os sacerdotes, sobre os escribas,
sobre os campesiños, cada un pois está nun estrato, non? Lembrades as famosas pirámides, e nas pirámides da sociedade pois hai como uns pequenos escalóns. Isto é o que significa que unha sociedade este moi xerarquizada. E por último, a construción de grandes obras. Por que é importante? Bueno, pois é importante porque gracias a isto conocemos as civilizacións. A civilización mesopotámica probablemente non a coñeceríamos se non coñecéramos os grandes edificios que nos deixou. Deixounos os figurats, por exemplo, ou Exipto deixounos as grandes pirámides de Exipto, vale? Vale. Importante. A que se dedicaban? Principalmente. Ben, sabedes que as civilizacións fluviais chamanse fluviais, evidentemente, porque se asentan en ríos. No caso de Mesopotamia, entre o Tigris e o Éufrates, e no caso de Exipto, no Nilo. Estas terras fanse fértiles. E digo fanse fértiles porque no caso de Mesopotamia o que vai pasar é que teñan que facer canles e regadíos pois para poder facer que unha zona que era completamente árida pois poida ser fértil e ser un campo de cultivo, vale? Entón aproveitan os ríos para isto. E no caso do Nilo, pois o mesmo, tedes que pensar onde está ubicado Exipto hoxe en día e faredesvos unha idea de como é ese territorio, vale? Moi ben, entón, a que se dedicaban? Pois dedicábanse principalmente ao cultivo. Tamén ao comercio. Lembrades que xa na idade dos metais aparecían as armas, aparecían diferentes obxetos de metal, xoias, etc, que se iban a intercambiar por outras materias primas que esos povos non tiñan. Pois aquí pasa un poquinho mesmo, vale? Ben, comenzamos con Mesopotamia. Mesopotamia chámase así porque significa en grego terra entre ríos, vale? Nun primeiro momento eles non se puxeron o nome de Mesopotamia, é dicir, non apareceu un pobo e dixo nós somos mesopotámicos, senón que este foi un nome que se lle atribuiu pois anos máis tarde. Vale, foi unha zona de Oriente Medio. Hoxe, bueno, sabedes un pouquiño onde se sitúa, pois cara a dereita da Península Arábiga, un trociño, unha franxa pequeniña, enseñévolo na clase por medio dun mapa. E por que foi importante? Bueno, porque tivo diferentes fases, vale? Entre outras cousas. Bueno, vamos a introducirnos un pouquiño. As civilizacións que van a aparecer dentro de Mesopotamia xa vos expliquei que poden convivir no tempo. Primeiro é o reino de Sumer, cara ao 3500 aproximadamente, ata o 2334 a.C. Os sumerios. Pois os sumerios estaban, donde? No sur de Mesopotamia. Temos que distinguir que en Mesopotamia pois había como dúas rexións, que isto non vos aparece nos apuntes, pero para que vos fagades un poquinho a idea, había como dúas rexións importantes, vale? Vou voslas enseñar neste libro, que eran a zona de Asiria e a zona de Caldea, vale? Aí aparecen os grandes povos, vale? Este mapa vou volo subir, se podo, pois a Elisgard. Os sumerios, o reino de Sumer, por que foron importantes? Bueno, pois primeiro porque foron os que descubriron a escritura cuneiforme e construíron tamén as primeiras cidades. Hai varias importantes, temos Lagash, Shuma, Nippur, pero nós vamos a destacar Ur e Uruk, vale? De feito, ensineivos tamén en clase o figurat de Ur, se lembrades, vale? Pasamos ao reino de Akkad, porque non me interesa demasiado, quero que saibades un poquinho cales son os diferentes reinos, pero tampouco vamos a profundizar demasiado neles, porque isto é un tema, por decirlo así, de repaso, vale? E que nos vai servir pois, para iniciarnos na Idade Media posteriormente. Vale.
O reino de Acaz, do 2334 ata o 2193 a.C. Aquí destaca un rei que foi Sargón I, que o que fai é poñer fin á supremacía das cidades sumerias e unifica baixo o seu poder todas as terras de Mesopotamia. Vale? Polo tanto, isto supuxo un cambio moi importante. Por que? Porque pasamos de ter diferentes cidades con poder a que un mesmo rei agrupara o poder de moitas cidades. Vale? É dicir, unificación. Isto é unha forma de crear os futuros estados, vale? Isto, bueno, é falar un pouco de forma un pouco contemporánea, pero quero vos facer entender porque vámoslo dar máis adiante, vale? O seguinte imperio é o Imperio Babilonio, de 1894 a 1595 a.C. E aquí destaca Hammurabi, que creou un gran imperio, fixo a súa capital un importante centro político, económico e cultural. E pregunteivos na clase que significaba eso. Bueno, que significa? Porque ao final non temos unha resposta clara, non? Falábades e non tiñamos unha resposta clara. Pois é un importante centro político porque Babilonia, a súa capital, concentraba todas as administracións políticas, vale? Aí vai estar a figura do rei, neste caso estábamos falando de Hammurabi, pero non foi o único, o rei, o control político, vale? Todos os funcionarios, etcétera, tamén exercen un control político xunto co rei, económico, porque desde ali tamén se levaban todas as finanzas, e cultural, porque era a cuna da cultura do imperio. É dicir, é de onde salían as primeiras manifestacións e se espallaban pois polo resto do imperio. Vale. Durante o seu reinado aparece o Código de Hammurabi, que é un conxunto de leis, son as leis máis antigas da historia, e creo que sobra falar delas porque fixestedes un traballo ano pasado deso, creo que, polo menos, deberíades acordarvos un pouquiño do que é. O que non quita que poida entrar no examen, así que repasade. Bueno, o Imperio Asirio. O Imperio Asirio vai do 1365 ata o 611 a.C. Os asirios. Por que se caracterizaron os asirios? Bueno, pois dominaron Mesopotamia, o que hoxe é Armenia e o norte de Siria. Como rei, bueno, pois vamos a destacar a Asurbanipal. O que fixo bueno, que o seu imperio caera sobre todo pola chegada dos persas, vale? E os persas, que serán o último, vale, o último imperio, por así decirlo, grande, vale, pois coñeceu o seu esplendor sobre todo polo seu potencial militar, vale. Asurbanipal estendeu o seu imperio até Exipto e até o reino de Elam. E por último, o Imperio Neobabilónico, o Imperio Caldeo. A mí non me gusta moito utilizar a palabra caldeo, diredes por qué? Bueno, pois porque pareceme máis axeitado para vos dividir Mesopotamia entre Asiria e Caldea e que distingades isto como rexións xeográficas e que lle chamedes Imperio Neobabilónico a este último imperio, vale? O Imperio Neobabilónico converteu Babilonia nun dos territorios máis relevantes de Mesopotamia, non? Contribuíu a que o legado cultural e religioso da época de Hammurabi pois se preservase. O final caiu polos persas, vale? E os persas, que os volveremos a retomar
cando falemos de Grecia, vale, rematan con Mesopotamia. É o fin do legado mesopotámico. Vale? Ben, vamos a pasar a falar da economía da sociedade mesopotámica, pero para eso pasamos a outro vídeo, vale?